E o xuicio de hoxe, Emilio? Bueno, lóxicamente con un nerviosismo pertinente pola excesiva condena que me pedían, pero visto as probas e visto os testimonios dos policías, eu creo que dime con bo sabor da boca, en certo modo. Crees que posiblemente salgas absuelto dos cargos que se che imputan, non? Gustaríame, sería o idóneo, sería genial acabar xa con todo isto. Pero como é algo que non está na miña man, pois a verdade ainda non o sei, pero creo que apunta ben. Bueno, entonces posiblemente Pero bueno, isto se sacase un fin á pesadela que te están facendo, bueno, que tú sufres nas túas propias carnes da lei Mordaza. sí, claro, se isto xa remata sería poder continuar con a miña vida con toda a normalidade, sen sobresaltos e sen estar continuamente pensando nesto. Bueno, algo máis que dicir ás compañeiras das marchas da dignidade? Nada, que moitas gracias polo apoio e por darlle difusión ao caso bueno, por facilitar o tema do abogado nada, a expresar unha vez máis a miña gratitude.